No palabreo, sí, sí. Sin sonido nos móviles. Se pode, sí? Sí, bueno, pois saludable día, señoras e señores, gracias pola presencia de todos vostedes aquí e benvidos á sala de prensa da Diputación de Ourense, hoxe para facer unha presentación Mercado Rural co Porco Celta. E eu quero, en primeiro lugar, agradecer, como non, a Asociación de Criadores de Raza do Porco Celta, a Soporcel, quédense co nome, a Soporcel, que nos vai presentar unha iniciativa que consideramos xa de unha vez por todas. Eu teño que agradecer a Bernardino, o veterinario do Inorde, que fixo de intermediario, é moi bo intermediario, e convenceunos que as iniciativas de Asoporcel tamén tiñan que estar na provincia de Ourense. E, polo tanto, gracias á colaboración, cooperación, benvido, da Diputación de Ourense ca Asociación de Criadores de Raza Porco Celta Soporcel fai posible este mercado rural co porco celta. E eu quero facer un breve repaso de cal é o motivo de por que esta iniciativa. Recopilei que no ano 1999, o sea, xa do século pasado, co propósito de recuperar a raza porcina autóctona de Galicia, que estaba totalmente desaparecida, pois un grupo de criadores de porco celta puxose man á obra. Porco celta era predominante en Galicia hasta principios do século pasado, pero a evolución dos modelos agrogandeiros, como pasa en todo, onde se queren rendimentos máis rápidos e posibles, pois foi perdendo iniciativa en sustitución de outras razas foráneas que teñen esos maiores rendimentos cárnicos e, ademais, en menor tempo posible. A partir de aquí naceu este grupo de gandeiros na porfía desa ganas de non perder parte dese patrimonio xenético e da biodiversidade do noso medio rural, e así constituíuse o primeiro banco de animais vivos da raza de porco celta, a partir do cal se iniciaron os traballos para incrementar os censos e as granxas dedicadas á cría deste porco. Nós tamén temos que dicir que desde a Diputación de Ourense, concretamente desde o seu ente autónomo, que é o Inorde, estamos colaborando tamén, porque na granxa que temos en Armariz, pois unha das razas é o porco celta, parte da galiña de Mos, ovella, etc., tamén é o porco celta, e sempre tivemos relación con a Soporcel. Pero en este caso queremos presentar esta iniciativa que ten uns obxectivos. Son moitos, pero sobre todo o de conservación, recuperación e mellora da raza do porco celta, defender e promover os intereses dos criadores desta raza, a participación e fomento dos estudos que teñan por obxecto esta raza e promocionar, defender, difundir a raza e os seus produtos entre o público xeral. Con esta iniciativa Mercado Rural co Porco Celta preténdese, polo tanto, facer, e iso van a explicar as persoas que están sentadas ao meu carón e que eu vou a presentar, preténdese facer, como digo, 4 xornadas abertas ao público, nas que se realizan demostracións gastronómicas con cociñeiros profesionales que prepararán tapas elaboradas con carne de porco celta. Todo isto vencellado aos mercados de abastos. Me acompañan en esta mesa para facer a explicación pertinente Iván Rodríguez, o director técnico de Asoporcel, Martín Touceda, criador de 100%, Martín, Lucas Cabanelas, criador, Marco Varela, representante de Cociña Ourense, e Antonio Fernández, responsable da praza de abastos de Xinzo de Limia. Eu voulle pasar a palabra en primeiro lugar a Iván Rodríguez, que como director técnico de Asoporcel terános moito que dicir e explicar. Por lo tanto, Iván, tes a palabra. Moitas gracias. Bos días a todos. Eu primeiro, quería desculpar ao noso presidente que por motivos personais hoxe non nos pode acompañar aquí, polo que a Soporcel hoxe estará representada por dous dos nosos gandeiros, o Martín e Lucas, e neste caso tamén por min. Como ben dixo Rosendo, leva 25 anos traballando na recuperación e conservación da raza autóctona porco celta. É certo que, a base do traballo diario
neste proceso de conservación e recuperación descansa sobre o libro xenealóxico e o programa de cría, e, bueno, nese seido sí que traballamos con intensidade todos os días. Pero tamén é certo que todo o canto nos axude a sentar granxas de cría deste porco e incrementar a produción das xa existentes estará contribuindo tamén a consolidar censos cada vez maiores que van medrando ano a ano. Fomentar a demanda e o consumo desta carne e produtos elaborados tamén impulsa a produción primaria de alguna maneira. Así que tamén traballamos nestes eidos de promoción e divulgación. E parécenos moi interesante que integrar aos nosos gandeiros, aos mercados de abastos e as mans da alta cociña na ecuación porcoceltista, pois que é garante de éxito. Aquí estamos para presentar unha actividade que imos levar a cabo en 4 puntos, en 4 plazas de abastos da provincia de Ourense, baixo amparo da Deputación. Temos moito que agradecerlle por a axuda, implicación e demais para poder desenvolver este proxecto, xa que sin a súa colaboración sería prácticamente imposible leválo a cabo. E tamén temos que agradecer a boa disposición ao saber facer dos actores que van a participar nestes eventos. Os nosos gandeiros, neste caso Martín e Lucas, que son dos gandeiros que, ademais de productores, pechan o ciclo coas súas marcas correspondentes 100% e Bellota Celta. Aos cociñeiros profesionais, Marco Varela do restaurante Sábrego, Alberto Fernández do restaurante Pallabarro, Martín do Bagua Gastrobar e Samuel do restaurante Campanario de Luintra. Penso que a día de hoxe xa son uns referentes da gastronomía ourensá, incluso galega, por iso, bueno, o poder contar con eles e cos súas maus para nós é moi importante. E, por suposto, tamén os responsables das plazas de abastos de Ourense, Xinzo de Limia, Ribadavia e o Barco. Neste caso temos a Antonio Fernández como representante de Xinzo de Limia, e salientar que, bueno, en todas elas nos están dando moitísimas facilidades para poder levar a cabo este evento. Arrancaremos o día 31 de marzo na Praza de Abastos de Ourense, e logo xa iremos a Ribadavia o 21 de abril, a Xinzo o 22 de abril e o Barco o 28 de abril. Polo que, nada, sen máis eu remato aquí a miña intervención. Agradezco vos a todos que nos acompañarades hoxe, que nos acompañedes nesta iniciativa, e esperamos dende a Soporcel que sexa un éxito. Vale, moitas gracias. Graciñas, Iván, e ten a palabra un creador a 100%, Martín Touceda. Martín. Bueno, pola nosa parte, como criadores, o primeiro agradecer á Deputación, a Soporcel, a Cociña Ourense, por darnos a oportunidade de transmitir o que facemos diariamente. Isto como agricultor, destacar que estamos intentando poñer en valor unha raza 100% galega que aínda sigue en peligro de extinción e que non somos nos dous solos os que estamos aquí presentes criadores en Ourense, que hai outros compañeiros que ao mellor non teñen a oportunidade de ter esta visibilidade e teñen moitísimo mérito igual que temos nós, e gustaríanos que a convocatoria fora moi boa nas distintas prazas, porque esta iniciativa o que vai dar a coñecer non é só o produto, que ao final é o que vai quedar na mente dos que se acerquen e dos que o proben, senón que vai quedar o bo facer dos cociñeiros, porque un bo produto con unha mala transformación tampouco non se disfruta, vale? Por parte de Cociña Ourense estamos seguros que este gran produto que somos capaces de sacar con o noso traballo vai a ter unha gran transformación, e por outro lado que vai ser fácil de chegar a xente que ao mellor noutros momentos por non podría, porque non todo o mundo ten porco celta a súa disposición. Por outro lado, que sepan tamén que consumindo porco celta, aparte de consumir unha raza autóctona e axudar a recuperala, pois tamén están axudando a fomentar o emprego no rural e a despoblación. E, sobre todo, recuperar terreos abandonados, que é o que facemos a maioría dos criadores cando apostamos por criar porco celta. Así que, bueno, por o lado de criador, que aposten por probar o produto, que disfruten destas xornadas e que invitámoslos a que estén presentes nas 4 plazas de abastos. Moitas gracias, graciñas, Martín. Lucas Cabanelles tamén é criador.
Bueno, buenos días a todos. Igualmente que Martín, agradeceros a todos la posibilidad de estar aquí y dar mi opinión personal. El cerdo celta es una raza de cerdo que se distingue totalmente del cerdo de capa blanca. La crianza es mucho más larga, entonces los costes de alimentación son mayores. De ahí que muchas veces el consumidor se eche para atrás por el tema del precio. Pero bueno, lo que ve con creces es la calidad del producto. Estamos alimentando, tanto yo como Martín, los cerdos con una alimentación totalmente diferente a la de la convencional de las granjas. Se le da temas de verduras, maíz, trigo, todo triturado. Y también es importante destacar el papel de Asoporcel para que este proyecto funcione. Aunque sea individual de cada uno, tenemos el apoyo logístico de Asoporcel. Incluso podemos llamarlo fines de semana, porque son animales, pueden enfermar como a las personas cualquier día, y que estamos muy contentos con este tipo de eventos. Moi ben, moitas graciñas, Lucas. Temos intencións, temos esas ganas de promoción, temos o produto que polo que escoito é fabuloso, pero hai que cociñar. Marco, que? Bueno, cociñaremos eso para despois leválo ao paladar. moi bons días a todos. Pois nada, para nós, a verdade, para a Asociación Cociña Ourense é un placer poder formar parte deste tipo de actividades que dan visibilidade a produtores que teñen produtos, en este caso, con moita identidade, que ademais son seña do que é o produto galego. Para nós é fundamental que haxa asociacións como a Asoporcel que dan cabida a estes produtores e que axudan a que estes produtos cheguen máis lexos ou sejan máis fáciles de consumir. Eu levo traballando con Porco Celta dende alrededor do ano 2008 e sí que é verdade que vexo que hai unha progresión neste, en concreto en Asoporcel, non? Na maneira de conseguir estes produtos. Sobre todo vexo un cambio radical de fai uns anos para cá en canto ao bo facer, a boa distribución que ofertan, e sobre todo para nós é moi importante que haxa produto, non? Porque senón, se ao final só hai dous produtores, tres produtores, non dá cabida ao que é o sector oreca, non? A restauración non podemos traballar se apenas hai pequenos produtores. Entón, pois, animamos en este caso a Asoporcel e as institucións que axuden a estes pequenos produtores, que ao final son os que nos sustentan para poder ter un produto seña de identidade do noso territorio, non? Despois, dar as gracias á Diputación e ao INORDE, en este caso, por traballar este tipo de actividades. Eu creo que é fundamental que estes produtos cheguen ao pequeno consumidor, que non só se plantexen como un produto de cara ao sector oreca, senón que chegue ás prazas de abastos, que os consumidores da pé coñezan o produto, porque así, sobre todo, tamén este produto terá unha maior demanda e, por conclusión, os produtores e toda a cadea alimenticia, neste caso do Porco Celta, verase beneficiada. Entón, nada, eu espero, no meu nome, no nome de Martín, de Samuel e de Alberto, que poidades degustar nas prazas de abastos estes produtos e que podades, sobre todo, disfrutar do bo facer dos produtores como Martín e como Lucas, non? Graciñas, Marco Varela, que está como representante de Cociña Ourense. Como non, chegará a Praza de Abastos, ten que chegar a Praza de Abastos tamén. Iso nos falará Toni, Antonio Fernández, representante da Praza de Abastos de Xinzo de Limia, que é unha das prazas, das 4 prazas onde van a estar presente esta degustación, non? Moitísimas gracias, presidente Armando. Pásache. Gracias a todos por estar aquí. Moitísimas gracias por esa invitación que se nos fixo extensiva fai uns días cando un compañero meu, casualidade da vida, Bernardino, me chama para decirme que se van por en contacto co Concello de Xinzo a través de Asosporcel, da Asociación Porcino de Celta, de Porco Celta. Foi unha gran ilusión, tomámoslo con moitas ganas, porque de verdad hai que reconocer de que ten unha doble vía. Quizás este evento cultural, tamén lle podemos chamar e gastronómico, que se poden realizar justamente unha como potenciación da economía a base de traballo que pode originar unha economía principal nunha casa ou unha segunda economía, e ao mesmo tempo a potenciación dese mercado de proximidade que nos ofertan as plazas de abastos, porque quen de nós, cando nos desplazamos a calquer parte do territorio español, o primeiro que facemos é
non sei como suele ocurrir, é visitar esas plazas de abastos, non, para ver esa gastronomía de cada zona. Neste caso, este porco celta tan noso, e eu hasta teño que presumir de que cando, como decía o noso presidente do INOR de Rosendo, se montou os primeiros ejemplares de porco celta, eu estaba ali en Armariz, e bueno, pouco a pouco e co paso do tempo pois foise recuperando e gañando adeptos, non? E sobre todo a través desta gran asociación. Neste caso, quizás o mercado da Plaza de Abastos de Xinzo, que ten unha antigüedade de 20 anos, está restaurada dende novo, con unha antigüedade, xa vos decía, de 20 anos, pero quizás o lugar nos gustaría que fora un pelín máis amplio e máis acolledor, que dentro de un ou 2 anos vamos ter unha remodelación íntegra dentro dela, dese mercado de abastos, donde vamos lle dar un enfoque en plan hostelería, independientemente dos produtos, como sigo dicindo, de proximidade, como poden ser frutas, legumes, peixes, carnicerías, pois ao mesmo tempo vamos a enfocar en plan hostelería tamén, como está pasando en moitas localidades. Neste caso, xa vai sendo unha avanzadilla de poder degustar o día 22 de abril, neste caso na Plaza de Abastos de Xinzo, pois esta degustación que seguramente vai ser un éxito por parte dos cociñeiros, que estén ali os produtores, e donde vamos a convocar pois, a Asociación de Hosteleros de Xinzo, e donde vamos incluso convocar a Prolimia, que é a asociación de dos mercados, dos mercaderos que temos en Xinzo, tanto do comercio como incluso do mundo empresarial. Sin máis nada, Xinzo de Limia ábrese totalmente a este evento, agradecer moito a Diputación que houbera escoitado a asociación e que todo isto non sea máis que xa o primer punto de impresión para que todo poida ser unha realidad excelente como potenciación destes grandes produtos endógenos que hai na nosa zona. Moitas gracias. Graciñas, Antero Fernández, amigo Toni, como representante da Praza Abastos de Xinzo de Limia, e tamén quero agradecer a Alberto aquí, representante da Praza de Abastos da cidade, que é por onde se vai comenzar. Por lo tanto, unha vez dito isto, agradecer tamén a Soporcel, a Asociación de Criadores de Raza do Porco Celta, e antes de finalizar, se hai algunha pregunta, malo será que con esta xente que tiño alrededor non se dé contestación. Por lo tanto, estamos abertos a algunha pregunta ou inquedanza. Non hai nada que preguntar, pois agradecer a todos a vosa presencia aquí, e esperemos que o primer peldaño xa sexa un éxito para dar despois un paso seguro ao segundo, ao terceiro e aos que veñan. Nada máis, moitas gracias. Presidente do INOR, unha sugerencia, de paso que se vai facer algún produto culinario, como en Xinzo é típico a pataca, pois que esa pataca sea da nosa origen, que neve o agriado Consello Regulador. Moitas gracias. Un de Xinzo non podía deixar de pasar por alta pataca, claro que sí. Hai unha fecha no cartel, a fecha do barco de Valdeorras é o 22 de abril, e a de Xinzo é o 28. Efectivamente. Está cambiado. Sí, está cambiado. Arriba está ben, me parece. Aí está ben, sí. Está mal do papel. Sí. No, aí está mal. Na pantalla 28 de abril, Xinzo. Ah, no, está mal tamén. Está mal. Aquí está mal. 28 Xinzo, 22 barcos. Sí. Ese E o último luz en Xinzo, correcto, sí, sí. Xa me deran conta tal, a ver se hubo un cambio a última hora. Nos dixeran da Plaza Abastos que vieron martes, porque era o día de peixe que había máis movimento, e agora cando vin agora o cartel, que onde, bueno, temos un evento en Madrid, viña mandeiros do móvil, que creo que foi un erro meu de intercambio de fechas. Moi ben, pois damos por finalizada entonces esta ronda. Pois moitas gracias por a atención e escoita. Bueno.